O presidente da Xunta expresou a solidariedade dos galegos pola perda de vidas humanas e da angustia da que foron vítimas moitas persoas polos incendios. Así o falou na rolda de prensa do Consello. Feijóo destacou a aprobación dun decreto de medidas urxentes para paliar e reparar os danos provocados polos lumes. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe como primeiro asunto abordado polo Consello da Xunta a aprobación dun decreto de medidas urxentes para paliar e reparar na medida do posible os danos provocados polo lume, unha vez que xa non hai ningún incendio activo nestes momentos en Galicia. O titular do Executivo Autonómico quiso novamente agradecer o traballo e dedicación dos equipos de loita contra o lume. Compre subliñar que durante a vaga de lume se produciron 264 incendios. O presidente expresou tamén a solidariedade dos galegos coa dor que provoca a perda de vidas humanas e da angustia da que foron vítimas moitas persoas, especialmente as preto de 2.500 persoas desalosadas provisionalmente. Foi a aprobación dun decreto de medidas urxentes para paliar e reparar na medida do posible os danos provocados polos lumes, unha vez que xa non hai ningún incendio activo nestes momentos en Galicia. A prioridade absoluta é atender as familias das víctimas mortais. Por iso, ademais de seguir intentando reconfortalas, aprobamos un incremento das indemnizacións para os seus familiares que sirva en algo para reparar moral e económicamente as familias que perderon a vida como consecuencia do terrorismo incendiario. Respecto ás perdas materiais, para as que sufriron as persoas nos seus medios de vida, facemos especial fincapé nas vivendas e distinguimos vivendas habitadas e vivendas afectadas. Habilitamos unha liña especial tamén de asesoramento para aquelas vivendas cuyos titulares teñan seguro e axudas directas para aqueles que non tiveran seguro. E para os danos sufridos nas infraestructuras públicas, traballaremos cos concellos e coas deputacións para concretar o alcance. Por outra banda, xa se está a traballar na análise dos ríos e das costas con o obxectivo de minimizar o risco de que as precipitacións provoquen riadas, planificar a reforestación da superficie afectada cando sexa preciso e regenerar o patrimonio natural. A Xunta traballa tamén coas confrarías para identificar aqueles terreos danados polos incendios que poidan supoñer un risco para os bancos marisqueiros. Ademais, tamén están comenzando xa, comenzaron xa, os primeiros estudios de afectación sobre o patrimonio natural co obxectivo fundamental de evitar riadas e se incrementaran as choivas nas próximas semanas, evitar as riadas a causa de esas choivas. A este respecto, temos que intentar impedir que as cinzas chegasen aos ríos. Temos que dicir que cos datos que temos neste momento non advertimos esa preocupación, pero, como é natural, estamos traballando nos ríos e nas costas para que, no caso de que nos próximos días houbera choivas persistentes, estivésemos preparados. Noutra orde de cousas, o Consello da Xunta tamén aprobou o proxecto de lei de orzamentos para o 2018, que farán que Galicia dispoña por terceiro ano consecutivo dunhas contas expansivas, 9.487 millóns de euros que permitirán máis gasto social, máis investimento productivo, menos impostos e menos débeda. Durante a rolda de prensa, Feijóo incidiu en que, grazas á estabilidade política, Galicia é a única comunidade que ten garantido que terá as súas contas aprobadas en tempo e forma, cun orzamento que medra un 2,9%, 266 millóns máis que este ano. Grazas á estabilidade política, Galicia é unha comunidade e a única comunidade que ten garantido que terá as súas contas públicas aprobadas en tempo e forma. 2017 é o terceiro ano consecutivo de crecemento económico e, en consecuencia, o ano 18 será o terceiro orzamento consecutivo de incremento. O orzamento medra un 2,9%, que xunto coa disminución dos xuros, como consecuencia da disminución do financiamento á débeda pública, a capacidade de gasto da comunidade autónoma crece en 313 millóns de euros máis, e casi 1.000 millóns de euros sobre o presuposto do ano 2015. Deste xeito, esgotamos o teito de gasto aprobado o pasado verán.
Abundaremos posteriormente tanto o Consello de Facenda como eu mesmo nas liñas fundamentais do orzamento, pero xa podo avanzar que Galicia vai ter máis gasto social, máis investimento público, menos déficit, menos débeda pública e menos impostos. Estes son os obxectivos básicos de cumprir o noso compromiso electoral, o noso programa electoral e a nosa política económica e a nosa política orzamentaria, que consiste en máis gasto social, máis servizos públicos e máis investimento productivo e menos débeda, menos déficit e menos impostos. Isto responde ao presuposto que hoxe o Consello de Facenda e o seu equipo presentaron ao Consello e que remitiremos en tempo e forma ao Parlamento de Galicia. Así mesmo afirmou que estes orzamentos teñen como obxectivo consolidar e reforzar a recuperación económica dos últimos anos coa previsión para o vindeiro ano de seguir crecendo conforme ao plan estratégico ata 2020, cun crecemento estimado do 2,5%. Unha previsión prudente ante a incerteza que supón a situación política e económica de Cataluña e os efectos que poida ter sobre Galicia. Segundo sinalou, a prioridade é que o crecemento económico chegue a todas as familias e a todos os fogares, apostando por un crecemento san, equitativo, inclusivo e integrador.